Como podemos viver? Os ollos múltiplos insones de medusa fixos en nosa espreita, as bocas das metralletas apontándonos, a censura postal fatídico agoreiro lendo as nosas entrañas, o sacristao pasando listas portas das igrexas, nos cafés os contertulios anotando as nosas reaccións perante noticias do radio, Clitemnestra na cama, na escola, os nosos fillos aprendendo a condenarnos, a despezarnos, a denunciarnos, a falar en a lingua con que insultados fomos e xulgados réprobos, en a cual foi estendida acta que nos levou ao paredón, o cárcero desterro, a lingua con que nos indultaron para nos inserir arrepentidos no mundo que quixéramos sustituir. Moitos morreron, mas non falo agora deses mortos, falo dos que tiveron que viver morrendo entre os seus matadores, lendo imprensa que delamos enchera, soudando as insignias contra as quais militaran. Como podemos viver? E máis vivemos, e comemos, dormimos, enxendramos crianzas. Sabía que comer, sabía lito para dormir ou para amar. E que, así como home sosegado, bondoso e cortés, pode converterse en malvado besta cruel. E a muller ten refina en selvaxe ubeante alimaria. Así tamén, o home inquieto, íntegro e valoroso pode transformarse en sufrida besta de carga ou tiro. E a muller, que astella a acendiada victoria, en abatida femia de miserenta especie soterrada. Así, llenas e vermes, formas de deshumana humanidade, encarnízanse, arrastranse. Non habería lobos se non houvese años. Millafre pomba todos podemos ser. Iso é ser home. Humillar home, humillarse perante home. Todos podemos humillarnos, humillar. Iso é ser home. Mister sería para nós prevenir de sermos bestas depredadoras ou servís. Conquistaron a faísca de lume prometeico e ser un pouco deuses, home deus a par, na forza e na renuncia. Mais iso, só é posible sobranceando humano, cando águia e a hiena e anxo verme sobre a terra voar, segundo a deshumana fórmula de Friedrich Nietzsche ou de Cristo Xesús.